Que tal, señoras e señores? Son as 6:31 da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, bueno, non vos imos tratar mal, pero sí que nos gustaría que nos seguirades. Así que @Voltas co Prato, aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas as que lles teño moito aprecio, sobre todo porque están compartindo comigo este verán. Que pasen, por favor, Xulia e Estefanía Colmeiro. Dixen unha cousa bonita, É que eu non escoitei, xusto me falaron nese Dixen momento. que era era das persoas que lle tiña moito aprezo porque estaba compartindo con vos este verán. Jo, Que? que bonito, Cañeta. Precioso, Sí. verdad? Quer dicir, compartir o verán con alguén é A porque... min emocioname esas Sí. palabras. É que... A mí non me emocionan, pero preocúpanme. Vale. No, digo que Estefanía nunca cambia a cara, nin pa ben nin pa mal. Pero mira Por eso como me te mira, asusta. Por eso me asusta. Eso impresiona, Pero... ¿Ves? ¿Cómo quedó? ¿Qué cara quedó? No, pero... Ay, Dios mío. Realmente, púxese Me persino, me persino. vermelha, Sí, sí, púxese sí. Hasta eu, vermelha. Me acaba de hasta eu. dar. Me acaba de mirar, Hasta eu. mira, ay, qué calor aquí, de No, repente está- no Los plató. calores. Bueno, Bueno, ¿cómo se estás? corta la tensión. ¿Cómo ¿eh? estás? Ven. Ven. Sí, Estefanía, Sí. ven. Hostia, Sí, fue- ¿qué tal la fue semana? muy bueno, Estupenda. Estupenda, Sí. maravillosa. Maravillosa, Ahora fantástica. Ahora é increíble, non? Sí. É o momento da semana. Esta é a guinda da... A guinda do pastel, do pastel da Bueno, semana. pues a ver que cociñamos hoxe. Queres cociñar? Eu quero que me fagades un pouco de caso. Pois, señoras e señores, vamos a facer caso a Xulio a ver que nos trae Rosa de Santiago. Hola, son Rosa, veño de Santiago e a receta que vos traigo é unha ensalada de faviñas frescas. Faríamos un timbal, a primeira base faríamola coas faviñas frescas, a segunda con langostino todo picado, despois arriba poríamos o tomate moi picadiño e por riba a ceboliña moi picada, casi como rallada, e podemos añadirlle algún encurtido. Na miña casa poñémoslle pepinillo que queda moi ben, regaríamolo todo coa vinagreta e xa estaría. Solo quedaría pois poñerlle algún complemento verde que podría ser un pouco de rúcula ou un pouco de canónigos ou incluso unha ramiña de menta. Bueno, pois Rosa de Santiago que nos trae os legumes, algo moi habitual en Galicia, que ten moitísima xente nas hortas e que temos aquí tamén. Que maravilla, que preciosidade temos aquí, fixadevos que garabanzos, Xulio? Xulio, Sí. que tens que dicir deles? Que son garabanzos. Son bonitos, Sí. Son bonitos ou non? E que a xente está pouco afeita a comerlas en ensaladas, como di Rosa. Están super bons. Eso E é aparte certo. son super saludables. Temos lentellas, temos feixóns por aí. Bueno, que maravilla. Faviñas e demais. Bueno, ti que vas facer, Estefanía? Pois eu vou facer unha ensalada de garabanzos. De garabanzos? Sí, Algo que decía Rosa que non está a xente moi acostumada a comelo en ensalada. efectivamente, pero como ben dixo Xulio, están dentro da nosa dieta e son moi saudáveis. Entonces, no verán, como hai quizás un prato de culler se fai máis pesado, comelo Xa. en ensalada é unha opción. Sí, mellor con os callos, non? Sí. Mellor con os callos unha ensalada de Unha garabanzos. ensalada de garabanzos, Don- fresquiños. Ou unha ensalada de primeiro e os callos de segundo. Sí, bueno, e despois volta a tarde na pirrecina, como digo eu. Ás 3, dime o cuñado que bota unha xestiña unha oriña hasta as 8. Pois unha siesta de 3 a 8 despois de comer unhos callos. Xulio Mato, Pois eu vou facer, como di Rosa, unha ensaladiña de fabas. Oh! Pero unhas fabas, que eu xa sabes que son un defensor das conservas naturais. Bueno, nunca unhas o dixo. fabas de bote. Unhas fabas, unha ensalada de fabas de bote. Tamén podemos facer, lógicamente, con as fabas cocidas en blanco. Non con as fabas que teñan restos de chourizo panceta. non, unhas fabas de bote. Bueno, pois, señoras, señores, cociñamos legumes no Voltas co Prato, marchamos con Don Xulio Fabas Mato. Vamos alá. A ver, contame. Bueno, pois teño un montón de cousas para Buah, cantas cousas, botar, sí, sí. pa botar. Que chulo, Hai un montón de cousas hoxe aquí. Sí, moitas. No Mira, plató. A ver, Mira, contame, o pouquiño a fundamental, pouco. o que vai marcar un Pouquiño a poquinho a pouco. diferencia son os encurtidos que os temos Tes aquí. encurtidos, Teño chaval. encurtidos que hai que sumar estas, que tamén son encurtidas, vale? Temos olivas recheas. Olivas recheas. Olivas recheas, olivas sin oso, como queiras, vale. vale? Alcaparras, Sí, piparras, sí. Pepinillo. pepinillo, moi ben. Cogombro en galego. Cogombro. Todo isto vamos a picar moi picadiño e vamos a facer unha especie de vinagreta Todo con en eles, corto, vale? todo en curto. Isto, como Xulio sabedes que é medio vasco, é medio galego, eu creo que isto é moi vasco, Sí, pero é que é moi... Moi non é que sea euskaldún. moi... O que é, Sí, os encurtidos. o que é máis vasco é isto. O resto, por toda a costa mediterránea, un curtido se traballa moito tamén. A Escoi. alcaparra, por exemplo, é máis... É a oliva rechea, non é vasca. Sí, cañotas. Ten nome de vasco, oliva rechea. Buah, no chistazo. Oliva rechea. Buah.
Bueno. Como está? Está boa. Salgada. Non convén abusar da aceituna, sobre todo, da oliva. Por qué? Porque ten moito sal. Si ten, si ten. Porque o resto dos encurtidos non ten tanto. Entón, se lle botamos moita oliva, o que facemos é nos comemos o resto. A dozura. Encurtidos, mira. Unha pataca que xa teño cocida coa pel e que vamos marcar un poquinho na tixola. Moi E ben. despois teño aquí que isto é unha fantasía que é millo fresco. Millo fresquísimo. Millo super fresco que está collido de Guau. hoxe. E podemos Ese comer... millo valo comer xa así, non valo poñer así. Valo comer ti. A ver. Valo probar así. Millo tenro, non sería? Millo tenro, Oh, que se que rico esperamos está. un poquinho máis, podemos Está facer doce, tamén a grella, rico. claro. Estoupa na boca. Correcto, correcto, está moi bo, moi bo, moi bo. Bueno, pois a xente da casa que nos chama, por favor. 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, por favor, chamádenos, como todas as tardes que nos chamades, e dá gusto que nos chamedes todas as tardes á Televisión de Galicia. Recordade que repartimos 50 euros dunha vez e 50 doutra, e queremos saber cales son os legumes que máis utilizades ou que máis vos gusta consumir a vos. E se os plantades na casa, porque agora a xente planta moito nas hortas, Home, claro. Incluso bota garabanzos por aí nos rejos de medio de outras cousas, que xa falaremos disso. Plantar leva plantando moitos anos. Moitos a anos, xente, moitos anos leva a xente, sí, sí. Generacións e generacións. Pero moitos galegos e galegas levan plantando. De feito, desde o Neolítico. Desde, xa había ali un galego dicindo, vou botar aquí uns Ti hai pouco rejos. que te enteraxe, pero... Uns rejos, uns rejiños aí. Veña, dalle. Mira, na miña casa sempre se plantou, Sí, sí, bueno, toda a xente que ten así algunha zona para plantar sempre plantou. Hortiña sempre houve. Ves, mira, eu Vale. piquei moi picadiña a oliva. E agora cortamos así, nestas rodiñas. Sí. A piparra. Mima, eso vai ser moito. Bueno, voute deixar aquí picando, Moi ben. Vale, voute deixar picando e marcho con Estefanía Colmeiro. Imos alá. Veña. Hola, Fani. Hola, cañotas. Mira, supoño que ti, sendo da Bandeira... Bueno, vale, sí, exactamente. Eu son da Abades. Da Abades. Sendo da Abades, tens que ter horta ou na tua casa plantouse toda a vida. na miña casa plantouse toda a vida. Meu pai sigue plantando. A día de hoxe, sí. A día de hoxe. E cuidado, que ten unha horta Que dá justo vela. que dá gusto vela. Pero xa a miña aboa plantaba garabanzo. Plantaba garabanzos túa aboa. Miña aboa, Erundina, Erundina. Erundina. sementaba garabanzo. Sí, sí. Pero dismo así, sementaba garabanzos porque os sementaba de alguma maneira especial ou... Non, para min é especial porque era Porque miña era a túa aboa. Claro, home. E porque é algo que non estás acostumado a ver que a xente semente. Sí, igual agora máis que antes, non? Antes non era tan habitual. Efectivamente, sí que Claro. estamos máis acostumados a mellor que pues, os clásicos da horta, os Sí, sí. pementos, os tomates, non? Sí, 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 As leitugas, pero garabanzos, canta xente coñeces ti que semente Tens garabanzos? razón que non hai tanta xente que semente garabanzos, tens Vale. razón. Pois Que mira. tes aquí? A ver, fálame da tua ensalada. Antes de botar a ferver, vouche Sí. comentar, isto é cuscús. Porque vou facer unha ensalada de garabanzos e cuscús. Xa. O cuscús é moi parecido ao arroz. Ah, vale. Coce nun minutiño. En auga fervendo con sal, botamos este cuscús, Sí. e damos un minutiño de cocción e xa o quitamos e enfriamos. O cuscús é do garabanzo ou non? No, o No. cuscús é unha sémola de trigo. Unha sémola de trigo, vale. Sí. E vai ir co garabanzo, vai quedar Vai ben ir iso. mesturado. Pois dá moito xogo, É un crujiente. Claro, e digo eu, dis que nun minuto se coces e isto é rapidísimo, tens que estar moi pendente disto. Sí, cocese nun minutiño, xa teño aquí auga con xeo para cando o quite para enfrialo, vale? Ah, vale, me tirei? Sí, vamos a coller aquí o colador para que non se pase. Ah. Cando cortamos as coccións é porque nos interesa que non siga cocendo, porque fora do lume, co calor, Síguese cocendo. Séguese cocendo. Entonces, si nos interesa que cortar a cocción, auga con xeo. Entón, o que vas facer é metelo aí e directamente cortarlle a cocción. Vale. Entón, cuscús e garabanzo parece que é unha boa combinación según Estefanía Colmeiro. Verémola, a ver que tal está. Pero todo isto vai a ir acompañado de verduriñas. Ah, vale. De cebola tenra, que xa teño aquí picadiña. Da horta da Abades, De ou non? cogombro. Este non é da horta Este non é da horta, aí, Abades. que pena. E vou usar os pementos, verde e vermello, e tomate. Moi ben. E despois aliñarei cos aromáticos. Tes por aí tamén limón, non? Para Eso xa é aliñar. para o aliño. Vale. Bueno, pois eu creo que chegou o momento de que a nosa convidada de hoxe vexa estas cousas que están creando os nosos cociñeiros. Así que, por favor, que pase Rosa de Santiago. Un aplauso para ela.
Hola, Rosa. Hola. Que tal, como estás? Moi ben, moi ben. Bueno, creo que hoxe trouxetes unha cousa, non vou dicir pouco habitual, porque non me gusta dicir que é pouco habitual, pero creo que pode sorprender moito a xente. Non sei por qué. Para ben, digo, bueno, vale, creo que pode vale. sorprender para ben a xente, non sei. Eu creo que sí. E todo isto que estou vendo por aquí tamén, Normal. Tamén, Pois- o nivel está moi alto, parece. Pois mira, vamos ver que é o que está facendo Don Xulio Mato. Veña, arrímate para aí. Arrimo, Que che conte arrimo. porque lle saiu a súa Hola, ¿qué tal? vena Conta. vasca. Pois mira, aquí teño unha baseciña de encurtidos e millo encanta. fresco, vale? Teño piparras, teño cogombros, teño alcaparras e unhas poquiñas olivas. Entón, con isto que vou facer é unha vinagreta despois. E por outro lado, teño unhas patacas que cocín, porque vai ser unha ensalada morna, o que vamos a temperar. Entón, estas zonas pasando un pouquiño por aceite con sal e pementa. Cocichelas coa pel para a xente da casa, que seguramente está vendo, coceunas Porque me coa gusta pel. moito o toque que lle dá a pel. Sí. E simplemente estás pasando pola tixola. Eso é, estámosla pasando pola tixola, entón aquí teño unhas fabas xa cocidas, aquí teño un poquinho de bonito tamén, que despois o vou trocear e voulle meter un salteado simplemente que colla un poquinho de calor e quitarlle esa crudeza para terminar a temperar. O sea, que a morniña ensalada. É unha ensalada, vale, eso, é vale, unha ensalada morna. Vai ser morna, E agora sí. teño aquí cebola, o sea, unha ceboleta que piquei nunha juliana finiña, como podedes ver. Facémoslle así para que se desfaga. Rosa, que? Uf, E nos queda unha... Xente ben. xo dixen, o nivel neste programa, aquí. Moitas gracias. Pois sí, e despois sí, nada, sí. pois unha vinagreta de lima e teríamos rematada... Que rico vai estar iso, Que Xulio? rico, que rico. Que rico Moitas vai estar gracias. iso, A ver, Sí, sí, sí. despois armo Promete, promete, decir. Xulio, Bueno, promete. a Rosa parece que lle gusta a proposta que está facendo Don Xulio Mato. A mí Gústache? sí, encántame os Encántache. encántame os encurtidos, encántame a vinagreta de lima, bueno, encántame todo. Xa. Todo, polo de agora, encántame todo. Bueno, vamos ver de Estefanía Colmeiro porque ao mellor está igual ou máis interesante que o de Xulio. Ah, bueno, eso Non claro, sabemos. sí. Hai que verlo. Vámoslo ver. Veña, Vámoslo vente ver. por aquí. Vámoslo ver. A ver, Boa tarde, Dona Estefanía Colmeiro. Rosa. Hola, Estefanía. A miña ensalada de legumes vai a ser de garabanzo e cuscús. Aparte das verduriñas, que llevo a botar cebola tenra, cogombro, pemento verde, pemento vermello e tomate. E uns aromáticos que van a ir a base de menta, limón, xenxibre e comino. para a xente da casa, o cuscús que O temos por cuscús, aquí. O efectivamente. cuscús que temos por aquí, o cuscús xa o fixo. Primeiro coceuno, Nun minutiño, un minutiño, cortou en a auga cocción fervendo. e meteuno en auga con xeos. Queda moi chulo, non? Sí, Así querelo como- probar? Sí, por favor. Sí, porque además gústame, é unha cousa que me gusta. Sí. Además ten unha cousa o cuscús que é que Collete. aguanta moi ben a textura. Ademais, cócelo e aguanta moi ben a textura, é unha cousa que me gusta Se lle bastante. cortas a cocción. Se lle cortas... Ela sabe, corta coccións. Rosa, ti probaste algunha vez o cuscús? Sí, Que recortar. Oh, sí. as boliñas, non todas as boliñas Gústache? todas. Sí, e gustame Sí. moito, por eso estou, Que rico. non sei, estádesme poñendo un pouco difícil. De eso se trata, Rosa. De eso se trata, claro. Nunca hubo un empate técnico deste. No, e de feito está prohibido polas Ai, bases do sí. programa. No, de verdade, si votas un empate, entonces tes que pagar unha penalización de 7 millóns de euros. Caramba. Que son, Bueno, verdade, que son directamente para a conta corrente do presentador. Pono así. Non o dixen eu, pono así, de verdade, de verdade. Así que ti verás o que faz. Pois está difícil, Está complicado, está difícil. complicado. Bueno, Estefanía, picando pemento, non? Picando pemento. A Para as ver, verduriñas? as verduriñas, canto máis picadiñas, mellor. Sempre. Sempre. Para que ningunha predomine sobre a outra. Ah, vale. Porque se Sí. deixas un cachillo máis grande, despois, a hora de metelo na boca, pode variar un pouco o sabor. A mí, personalmente, creo que sí, que esas Ostras. cosas poden influir, porque si pillas un cacho grande de pemento vermello, Sí. non vas ter oco para o pemento verde, digamos. Claro. Entón, o mellor é... Gustoume a forma de razonar. Claro. Gustoume. O razonamento gustoume. Bueno, Rosa, teño que pedir Sí. que me digas cal das dúas crees que che pode gustar máis. Bótate un pouquiño Non, cara ao medio. non me Aí digas está. eso, xa, así de primeiras, non sei, a de Xullo gustábame moito, Xa. así de entrada, Pero despois... pero o ver o de Estefanía, pois non sei, vou ter que deixalo hasta o final, hasta Vale. que o probe, non vou Vale. a poder adiantar nada. Por medio millón vouche deixar o empate técnico de momento. De momento, Pero por sí. medio millón, Si non, nada. Vouche Medio millón está Está feito. Está feito. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois Moi chámoste, ben. vale? Veña. Un aplauso para Rosa, que está con nosco, no voltas co prato, e ven de Santiago de Compostela, da capital.
Atención, Atención, porque creo que nos están chamando dunha zona produtora de moito legume. Imos a Xove. Lola, que tal? Boa tarde. Boas tardes, cañotas. Como estás? Moi bien, moi bien. Moi ben, moi ben. Vale. Se ti estás ben, eu estou ben, Lola? Contentos todos. Vale, contentos todos. Bueno, así que poñedes moitos legumes por aí, por Xove. Bueno, xa puñíamos, mas que puñemos, que agora xa somos un pouco maiorcitos. Bueno, pero a horta sempre se vai dar unha volta. Sí, pero eu agora eses garabanzos, eses nunca os botamos nosotros botamos guisantes verdes, non sabes? Ah, vos non poñedes garabanzos, pero bueno, os guisantes, os chícharos tamén son legumes. Moi ricos, sí. Pero eses tamén me gusta moito, o garabanzo castellano. Oi, e as favas? As favas sí que traballámolas moitos anos, e vendémolas incluso para a Lorenzana moitos anos. Ah, e hades a Lourenzá a vender favas, claro. Pero logo, sacar pesetas. Que sacar pesetas? Pa pagar a casa, non? Para todo que fora falta. Oiches, Lola, vendo as receitas que están facendo aquí os nosos cociñeiros, non sei se a ti hai algunha que digas, ai, pois mira, probaría esta. Eu probaría a de Xulio, porque nunca a probei. Nunca. O sea que Lola de Xove... Moitas gracias, Lola. De momento... Estás convidada cando queiras. Os garabanzos xa os comí moitas veces, pero o de Xulio nunca. O de Xulio nunca? Nunca. Entón, damos o mini punto a Xulio Mato? Hombre, por que non? Por que non, dixo, por moi ben. Se pudera ser, repartíase un para cada un, como se dice. Xa, pero xa sabes que está cotizado... Xa sei as normas, xa sei as normas. Claro, 7 millóns de euros, Lola. 7 millóns de euros, é o que hai. Que nos vira. Bueno, Lola, moitísimas grazas por chamar un bico enorme, vale? De nada, gracias a vosotros. Veña, chao. Un abrazo, corazón. Chao. Que maravilla. Lola de Xove. Bueno, señoras, señores, ata hai pouco, xuntar verán e legumes, pois non parecía cousa boa. Pero agora sabemos que en frío tamén son unha maravilla. Aquí, en Galicia, somos grandes expertos en legumes. Cultivamos favas e danse que dá gloria. E mesmo hai quen bota algún rego de garabanzos entre as patacas. E sí, sementamos chícharos que tamén se consideran legumes, porque legume é o froito ou semente que se desenvolve dentro dunha vaíña. Xusto por iso, os feixóns verdes tamén son legumes. Igual que as lentellas, os cacahuetes ou a soia, que tan de moda está agora. En fin, se sodes de comer chícharos, favas, feixóns ou garabanzos a culleradas, dádelle unha oportunidade ás nosas propostas de hoxe. Vamos cambiar a vida e o voso verán será, aínda se cabe, mellor. E xa sabedes, se queredes máis detalles, todo estará en donde? Nas nosas redes sociais, en @avoltascoprato. Aí está todo pendurado sempre nas nosas redes sociais. Seguídenos, por favor. Xulio, creo que me está chamando. Noto por aquí a súa voz. Añota. ¡Ya está lanzada! Ya está lanzada. ¡Ya está lanzada, tata! É así, Mira, canción. xa A está ver. casi, Xa casi está, mira. Buah. A ensalada de fava. Moi ben, Vale. Mira, esta leva Esta igual era das favas que sementaba Lola, de Xove. Pode ser, mira. Nunca se sabe. Ten todo o que che dixen hasta agora, mira. Os encurtidos. Botei un poquinho de pemento doce tamén. A aceituna vasca, aceituna rechea. Aceituna, a oliva rechea. Oliva rechea. Vale. A fava cocida e a ceboleta que cortei nunha juliana finiña, tamén a temos aquí, vale? Que rico vai estar Vela? isto, Xulio. Vale, e o millo estes granos. O millo doce, sí. Estes granos que Vese ves por por aí. aí, é o Sí, millo sí, doce, sí, vale? sí. Moi ben. Entón, para seguir con ela... Non a saques de aí, que se estaba vendo moi ben. Vale. Estaba no vendor da casa moi ben. Perdón usted, Xulio, aí está. perdón usted. Pero É que- era máis que nada para non tropezar co coitelo e cortarme. Pois agora está. É mellor que te cortes digas. ti a que a xente da casa non vexe. Eso é certo, eso é certo. así. Ti non te vas cortar, eso sí que é certo. Vamos a repartir cartiños, veña, imos alá. De que é a ensalada que fai don Xulio Mato? De favas. Xa dixo Lola, de Xove. Sí, non, Hai que plantar. Favas. 664-483419, chamade a voltas co prato de que é a ensalada que fai Xulio. De favas. 50 euriños sin xogo, estamos a xoves, mediados de mes para a Semana e a Santa María. E veñe moi ben. Veña. Mira, ahora Ai, ai. teño un poquinho de bonito fresco que cortei en dadiños e Vale. aquí un alliño, vale? Este é o bonito do que falaba el, que o cortou en dadiños, o que estades Eso. vendo aquí, xusto aquí. E agora está co alliño para Llevámoslo picar moi picadiño. darlle un pouco de aroma, non? Eso é, para darlle aroma, pero sin miedo, o allo un é que este así en cru, é moi Sí. fuerte, pero un é que cociñemos un pouquiño, Xa vai non. a dar un toque É moi que divertido. como o allo, de verdade que me sorprende sempre, o aroma tan rico que desprende cando Sí. machucas. Sí. Machúcale sempre dá un aroma super rico. Sí. Entón, a ti xa le vexo que tes a lume medio alto. Sí, no, vámonos a poner a tope. A tope. Sí, vamos a subir Vale. a tope. Vale. Entón, mentras se nos quenta ese aceite, Sí. vamos a hacer unha vinagreta de lima, vale? Ah. Moi sinxelo, sustituimos o vinagre pola lima, Sí, sí. vale? Entón, vamos a quitar o zume. Que rico. Que rico. Canto zume. Sí, está, a verdad que está moi chea, Uf. Isto vai estar boísimo. Ti si
se non lle quixeras botar o bonito, poderías lle botar outro tipo de peixe? Mira, podes botar o que queiras. O sea, podes botar, como se queres, unhas ameixas, unhas gambitas peladiñas simplemente así salteadas. Que rico. Ou se non che gusta o marisco, és intolerante ou calquera cosa, o peixe así desta maneira, abres un bote bonito, unhas churrusquiñas. Unhas sardiñas. Sardiñas. Unhas sardiñas pequenas. Eso, mira, entón isto, vámolo. Isto entendo que, como a túa vai ser morna, entendo que, aínda que cantes despois aquí o bonito, poderíalo deixar a refriar. Sí. Vale, moi ben. Mira, todos emulsionamos. Tes o aceite que vai na llama. Está fumegando, vale. Entón, mira, xa temos emulsionado, ves, xa está ligadito. Entón, reservámoslo por aquí. E agora vamos botar moi ben, iso vai ser a vinagreta. Eso que está vendo a xente na casa vai ser a vinagreta de lima. Apaguei o lume, vale? Vale. Co calor que lle queda aí. Vale. Tan pronto empeza a dorar o allo. Apagache o lume e o que vas a tirar os tacos simplemente aí arriba, non? De momento tirei un pouco de aceite. Sí, pero non pasa nada. Queremos igual. Ahora que empeza a dourar. Hola. Un pouquiño de E sal. ven como a recente. Un pouquiño de sal. Isto facemos unha ensalada do día a día, unha ensalada de fin de semana. Riquísimo, Unha ensalada que che fai mamá a unha ensalada que lle faz a moza. Moi ben, Moi ben. Moi ben, a recente moi ben, que gusto. E vámoslo retirar xa de todo aí para que non teña nin ese calor. Así non está nin cociñado de todo, pero tampouco está seco de todo. O sea, que simplemente queres que se marque por fora. Que se marque un pouquiño e que nos quite ese sabor cru que a xente pode resultar violento. A min gustame cru xa. Pero bueno, así xa o teríamos listo. Bueno, pois deixamos a Xulio aquí rematando o seu prato, vamos con Estefanía Colmeiro. Veña, imos a lo. Este es el baile de la ensalada que está de moda y a ti te gusta. Este es el baile de la ensalada que está de moda y a ti. ¿Cómo dice? Vamos. El baile de la ensalada, con Estefanía Colmeiro y sus fabas. Baile de la ensalada. No, tienes tus garabatos, yo sé. Potenteras, cañotas. Yo sé, pero é que me rimaba fabas, si non podía decir garabatos, que non rimaba. A ver, nin faba. Que estás picando aí? Que recende moitísimo erva. A ver, a que che recende? A ver, eu diría que é o menta ou... Dixeches ben. Dixen ben? Vale, pois xa está. Non estrujes máis o cerebelo aí. Non digo máis. Eu agora mesmo vou a preparar o aliño da miña ensalada, bueno, vale? Preparar, tes aquí un tarro de mesturas. Aquí teño as verduriñas todas. As verduriñas todas están aquí, A cebola tenra, o pemento verde, o pemento vermello, o cogombro. E agora voulle botar a menta picadiña, o xenxibre picadiño tamén. Que é moi bo para a voz, cousa que nos ven ben. Sempre. E é moi digestivo. É moi digestivo, isto é moi saudable o que está facendo, Estos aliños, efectivamente, son un pouco diferentes. Iso que era, do limón? O zume de limón. O zume de limón. Vou botar pementa, déixame remexer aquí. Estou fritindo pan, pampita. Moi ben, un pampito. Sí, para acompañar esta ensaladiña. Unha cousa que me sorprende a mí, bueno, que me sorprende non, que cada vez me gusta máis realmente é que non aliñar todo con vinagre. De feito, agora intento aliñar moito máis con limón. Con limón, sí, con limas e demais, sí. E con limón queda moi rico, así unha especie de vinagretas, pero con limón están super ricas, sí. E aparte aquí que temos uns limoiros fantásticos. E demais, aparte do zume de limón, botamos un pouco de reladura. Que rico. Que sempre lle queda moi ben. Estos toquiños fan que a ensalada sexa máis cítrica. Mira, sabes o que me pasa a mí no verán? Eu no verán hai moitas veces que hai determinados pratos que me parecen de inverno que digo, hasta me daba pereza comelo, pero estas cousas, así frescas, moi de verán, abren o apetito. E aparte que é moi sinxelo, claro, porque... abren o apetito, danche ganas de comelas. É algo que realmente faz con verduriñas da horta e tendo un bote de garabanzos cocido na casa, na despensa. Xa arranxas? Arranxas nun vira-vira. Son receitas ao final. Vou con Xulio Mato que teño que repartir cartiños, vou con él a ver si resolvemos isto. Xulio Mato. Frangallotas. Vamos a repartir cartos, imos a Pontevedra. Concha, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Boa tarde, Concha. Ben. A ver, Concha, a ti gustan os legumes ou na? A min gustanme máis os legumes que nada. Mais que nada? De feito, tamén os sembro eu. En serio, o sea, quer dicir, gustache máis un legume calquera que un lumbrigante? Pois sí, mira. Pois moi ben. Vouche dicir unha cousa. Dime. O marisco aburrino cando fun a marina. Que me dis? Eu nací no medio do marisco. Un pescadora de marisco.
no medio. Ti estabas ali e naciches no medio do marisco. Meu pai foi mariscador. Bueno, claro. Entonces agora vas á horta. Ahora vou á horta, claro. Pois eu vou intentar darche 50 euros. Imos alá. De Vale. que a ensalada que fai Xulio? De Saba. Moi ben. 50 euros que van para Concha de Pontevedra. Concha, Vale. un bico moi grande. Igual para vos. Veña, chao. Concha. Chao. Imos falar co público, imos falar con Rosa de Santiago que está aí esperando na zona dos sufridores. Veña, ala, chao, Xulio. Chao. Chao. Hola, Galicia. Lánzala. Como está, Rosa? Moi ben. Ben, sí. Rosa trouxe-nos ensaladas pouco habituais, Pero estas prometen, Vaya ensaladas, Vaya ensaladas. Vaya ensaladas. Vaya ensaladas, Eu, de verdad, que alucino, Alucino en colores. Eu tamén estou alucinando, mirando. Subimos un pouco a aposta. Si queres dar empate por 1,5 millón, pechámoslo trato. Que non estuvera. Si estuvera. Bueno, parecenche que están ben, non? Me parecen que están as dúas maravillosas. A ver como saben, pero polo de agora, parecen as dúas unhas apostas seguras. Seguras, pois a ver que o que pasa nun par de minutiños chámote para probar, vale? Vale, aquí estou. Rosa de Santiago, que está connosco na Voltas co Prato. Imos con Estefanía Colmeiro. Vamos! Bueno. Fixádevos que torre, fixádevos que pirámide de ensalada ten aquí Estefanía Colmeiro, de cuscús e garabanzos. Que maravilla absoluta, Fixaches para bastante xente, non? Para que leves o tupper. Moi ben. Para que non se diga. Moi ben. Que non te coidamos. Moi ben, así me gusta. Mira que bonita. Moi ben. Bueno, todo picadiño, bonito, colorido, en O taquiños. pemento, a cebola, o tomate, Ai, que rico. os garabanzos, os Que rico. cuscús. Isto sabes que me recorda? Que é un boa ensalada para levar á praia. A praia, o monte, o río. Pois sí, moi Para de verán. nenos, para maiores. Para todos e para todas, é increíble, Sí. Como está Estefanía, que síntese gañadora hoxe, a ver que é o que pasa. Mentras tanto, imos repartir cartiños. De que é a ensalada de Fanny? De garabanzos. Fácil, sinxelo. 50 euros en xogo. De que é a ensalada de Fanny? De garabanzos. 664-483419, chamade 664-483419. Rematou Estefanía. Imos con Xulio Mato. Veña, a ver como está. Mi madriña, que Mira, pratazo. teño Bueno. unha base con esta pataquiña, vale? Coa pataca Unha que base con pasaches pola o que pasa é tixola. Moi Sí, ben. tiven que acelerar un pouco, porque senón pillamos toro. Vale. Vale? Que maravilla. Despois, a mestura que temos, Sí. que é a propia ensalada das fabas, vale? E agora Sí, vamos sí, rematar con estes taquiños Bueno. de bonito. Atención ao de Xulio, que se veu... Veuse moito Faba, arriba, Xulio, patata tamén, e todo aliñadito. Hola. Encurtidos. Un poquinho de ovo cocido que lle puxen tamén. Bueno. Porque en Galicia somos moito de poñerlle ovo ás As ensaladas. ensaladas. E a min gustame moito, ademais, Bueno, que maravilla. Pois chegou o momento de probar, así que tense que levantar e vir con nós Rosa de Santiago de Compostela. Un aplauso para ela. Vamos, Rosa. Vou te deixar parar aquí un segundo, mira. Víchelo. Como ves? Tremendo, Tremendo, Tremendo. Vale, a ver se che gusta. Vamos palo, veña. Eu espero que sí. Vamos ver. Eu creo que sí. Mira. Ponte aquí na zona de probar. Bueno. Aquí. Rosa, eu... Bueno, que queres que ademais, che diga? Que teñen de todo. Que queres que che diga? teñen Que de queres que todo. che diga, muller? Vai empezando a comer. Eu creo que por eso a xente lle gusta o programa, e por eso lle gustan tanto as redes do programa, porque non siguen tanto, porque mira pa aí. Home, claro. É que mira pa aí. Pero que isto, además, apetece calquera día, tanto a mediodía como a noite. A calquera hora. E o bo que faz, hoxe, un pouco de cantidade tes... Para todos os días. Pido un fortísimo aplauso para estes dous artistas dos fogóns, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Son maravillosos. Que pasada, Que pasada. Ai, como está a Rosa, ben? Está ben. Maravillosos. Maravilloso. Pois vamos repartir cartiños mentras probas o de Estefanía. Imos a Pontedeume. Xoan, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Pois ben. A ver, legumes sí ou non? Bueno, sí. Bueno, Legumes, sí. Sí, legumes sí. Vale. Bueno, imos alá, por 50 euriños. De que é a ensalada que fai Fanny? De garabanzos. Moi ben, 50 euros que marchan para Pontedeume. Para Xoan. Xoan, un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queires, vale?
Moitas gracias e bon día. Veña, bon día, chao. Veña. Hasta logo, Vale, bon chao, día. chao. Hasta logo. Bueno, pero fixemos dúas receitas, fixeron, que eu non fixen nada, fixeron dúas receitas maravillosas os dous. Temos a ensalada de fabas de Xulio, que levaba tamén ese bonito por riba que pasou pola tixola, e a ensalada de garabanzos de Estefanía Colmeiro, que levaba cuscús e ese pan de pita que a min volveme tolísimo. Pero chegou o momento da verdade, temos aquí a Rosa, despois de probar os dous, dade máis mans. Rosa de Santiago, despois de probar os dous pratos, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Fanny. Estefanía Colmeiro! Saltou moitísima noticia, E por qué? Moi ben, moi ben. No, porque eu pensei que ela, Que se na miña, decantara polas na miña Porque cabeza... a priori gustábame moito Sí. a das faves, pero están riquísimas as dúas. Buah, que Están está moi riquísimas buenos as os dúas. Ti levarías os dous para casa, non? É que vou facer os dous na casa. Bueno, pues Quedoume coa receta moitísimas das dúas, grazas, Rosas, quedou. de verdade, de corazón. Señores,